Érase un carameliño sen cor e sen sabor. Nun país moi, moi afastado, existe unha fábrica de doces que é única, porque nela se crean cada día as lambetadas máis deliciosas de todo o mundo. Alí, elaboras un exquisito chocolate que se transforma en barriñas e en bombóns recheos de améndoas, noces, amorodos, abelás e froitas de todos os sabores imaginables. Tamén fai nubes, gominolas, caramelos, chicles, pó de pica-pica, regalices, piruletas, chupa-chups e unha chea de lambetadas máis. Esa fábrica é única tamén porque cando marchan os operarios e a noite arrola a lúa no seu berce de estrelas, todas as lambetadas, por encantamento, cobran vida. A señora Piruleta, moi espelida, conversa co señor Chocolate que sabe karate. Os chicles moi ledos estíranse como randeeiras para que os gominolas trapecistas poidan saltar dun sitio a outro dando pincha carneiros. As nubes, soñadoras e suaves, forman ondas para que naveguen os chupachus en barcos piratas e outras veces crean planetas para que eles poidan xogar a ser astronautas que viaxan pola Vía Láctea. Os bombóns fan exercizo para manterse en forma, porque comeron moitas améndoas e abelás. Mentres que o pó de pica-pica, sempre curioso, xira e xira ao redor da súa nai regalicia, abrazándoa como un doce tornado. Pero un día naceu un carameliño sen cor e sen sabor. Ninguén soubo por que sucedeu, pero ás veces as cousas non teñen explicación e o tempo axúdanos a comprender a súa razón. O carameliño sen cor e sen sabor mirou con abraio todo o que sucedía ao seu redor e notou que era moi distinto. Todas as lambetadas eran doces e coloridas, pero él non. Por que son tan diferente? O carameliño comprendeu que ao día seguinte o tirarían para sempre, por non ser como os demais. De súpeto, sentiuse moi só e moi triste, e comezou a chorar. E chorou, ata quedar dormido. Nese preciso intre, as lambetadas da fábrica, que sí sabían do nacemento do carameliño sen cor e sen sabor, moi amodiño, achegáronse a él. Piruleta pintou de vermello o carameliño. A regaliz deulle un biquiño con sabor a ciruela. O carameliño foi moi feliz. Decidiron botarlle a bona de cores, que foron buscar o arco da abella. Abanearon o arco da abella, colleron o abono de cores, puxeron o carameliño blanco, que quedou feliz. Decidiron darlle de socor e sabor, con aperta de biquiños máxicos. Deste xeito parecía un arco de abella. O carameliño quedou ben colorido. ¡E colorín! ¡Con colorado! ¡Con todo rematado! O carameliño sen sabor e sen cor despertou de súpeto, xa que foi un sonho. E colorín colorado, este conto está rematado. Cando estaba chorando, as demais chuches decidiron arrancarse un cacho de las mesmas. Que juntaron a outro de chuche que non tiña sabor ningún. E formaron unha chuche multicolor. Todos os nenos do barrio querían esas chuches. E dixeronlle:
Tranquilo, non chores. Que che pasa? Preguntáronlle. Pois que me van tirar por non ser como vos, dixo Caramelo chorando. Os demais puxéronse tristes. O chocolate dixo: pois a min dame igual que se xas diferente. Eu quero te igual. Eu tamén. Eu. Dixeron todos. As lambetadas a cada una caronlle unha lágrima de arco iris e convertiron ao carameliño sen cor e sen sabor no carameliño máis doce e sorprendente do mundo. E fin. Despertaron-o con cuidado e agarimo e dixeronlle que non se preocupase. Cordonos da fábrica tiñan preparados todos os ingredientes para o día seguinte. Nese intre, deronlle unha gran aperta e de súpeto o carameliño volveuse multicolor. Para poder salvalo, decidiron arrancarse un anaquiño de cada un, xuntáronos todos e cociñaron a fogo lento. Cando a mezcla estaba lista, con moito cuidado meteron o carameliño dentro. Ao sacalo quedaron todos abraiados e sen palabras. Agora era o caramelo máis colorido e máis saboroso que se coñecera nunca na historia dos caramelos. Os compañeiros preguntáronlle ao carameliño por que estaba tan triste. El contoulles o que lle pasaba e co día seguinte o iban a tirar o lixo. Os restos de doces quixeron o consolar e dixeronme que era especial e que cada un é como é. O carameliño sentirse tan ben que chorou de ledicia. Entón déronse conta de que cada bagua que botaba era de mil cores e de mil sabores. O carameliño recuperou a cor e a sabor grazas ás palabras dos seus compañeiros e compañeiras. E lembrade, cada un é como é. Xuntáronse todos os doces da fábrica e viron ao carameliño chorar nun rincón. Preguntáronlle por que estaba triste. E respondeu que estaba triste porque non tiño cor nin sabor. Dixo que nunca sería como os demais. Nunca podería encaixar entre eles. Entón todos lle dixeron que non tiña por que ser así. E deronlle cor e sabor. Fixéronse amigos del, quixéronno para sempre. O carameliño sen cor e sen sabor despertou e viu a todos arredor del. Entón, o carameliño de corazón preguntoulle: estás ben? E o carameliño sen cor e sen sabor díxolle: non. O carameliño sen cor díxolle: por que? Contestoulle: porque non teño sabor nin cor. E entón todos abrazárono e díxeronlle: da igual, aunque non teñas cor nin sabor, seguimos che querendo. De súpeto, ao carameliño sen cor sen sabor rompeulle unha beira e tiña cores: azul, verde, rosa e amarelo. Todos abraiáronse e rompeu todo e tiña as cores do arco da abella. E todos abrazáronse xuntos. E colorín lambetado, este conto está rematado. Cada carameliño deulle un cachiño de cada sabor e cada cor. Entón, unha fada fixo un conxuro máxico. Coa súa variña, provocou unha explosión, na que o carameliño pasou a ser multicolor e multisabor. Entre a multitude, viron sorprendidos unha fermosa e colorida pílula, cunha pel transparente que deixaba entrever un líquido de colorinchos no seu interior. De súpeto, o corazón do caramelo sen cor e sen sabor comezou a latexar con forza. Foi amor a primeira vista, polo que tomou a decisión de declararse a pílula. Díxolle: como te chamas? Son Dulceida, raíña do reino de Colorland. Logo de varios días coñecéndose, o carameliño decidiu darlle un bico a Dulceida.
e sen esperar tal máxico momento, comezou a invadirlle un líquido de cores vivas e brillantes, con sabores de menta, vainilla, cacao. Anos máis tarde tiveron fillos xemelgos, Orea e Mácaro. E así, o reino de Colorland foi un lugar máxico no que os dous irmáns xemelgos herdaron os rasgos máis representativos dos seus pais. Ter partes con cor e sabor, e outras non.